Hoxe imos ver unha mochila toddler XL da marca Little Frog. Encántanos esta mochila. Primeiro porque é de tea fular. Ao final xa sabedes que a tea fular nas mochilas pois dá un axuste moi bon e é moi confortable. E despois gustanos moito porque ten moitos puntos de axuste que nos permiten que a mochila se adapte perfectamente aos nosos nenos máis grandes. Primeiro, ensínovos. Primeiro punto de axuste. Reducimos panel, vale? Aquí reducimos panel, despois aquí xogamos co tirante. Super cómodo de axustar, fixadevos. Nesta reducimos panel en altura, vedes? E aquí axustamos o tirante se o necesitamos. Outro punto de axuste, o panel o ancho, é dicir, podemos cambiar as dimensións do asento deste xeito. Mirade. Aquí está no punto máximo e podemos reducir o ancho do panel ata este punto. A mochila pasa de 35 centímetros a 50 e en altura máis ou menos igual, de 30 a 50. Así que imaginadevos todo o percorrido que ten a mochila. Eu vou a utilizar no punto máximo porque hoxe a miña axudanta é unha nena maior, así que vou a empregar no punto máximo, xa sabedes. A mochila ten esta gomiña, que é unha gomiña que nos fai ás veces de seguro. Colocamos aquí e poño na cadeira, vale? Que é onde vou estar máis cómoda. Vou colocala ás costas, porque é onde vou estar máis cómoda. Así que, mirando que estea máis ou menos simétrica toda a mochila, voulle dar un pouco de largo por aquí tamén. Pido, por favor, a colaboración da miña filla Elsa. Adiante, Elsa. Hola, pequerrecha. Hola. Bueno, imos aló. Vamos ás costas, vale? Así que facemos a media volta. Estás preparada? Sí, lista. Ale, hop. Elsa está a punto de cumprir 6 anos, vale? Así que imaginade o maior que mide un 26 e pesa 24 kilos, vale? A mochila chega ata os 30. Dende aquí o que faríamos sería subir, asegurándonos que o panel chega ben alto. Eu xa me vou axustar aquí diante e vou ir rematando o axuste. Un saltiño, isto axúdanos moito. Mirade todo o percorrido que ten a mochi. Estás moi apretada, Elsa? Sí, soltamos un pouquiño, pois vamos soltar un pouco. Vale. Mirade, podedes soltar. Hola. Hola, aquí temos dos puntos de axuste. Este, que é de onde eu tirei agora, ou este, podedes elexir de onde vos resulta máis cómodo axustar e tamén afloxar. Vale, eu voulle quitar un pouquiño, un chisco de tensión. Aquí, non é verdad. Estás ben aí? E tamén me vou afloxar un chisco aquí no peito. Esta mochila é moi cómoda. É cómoda? Sí, é a primeira vez que se sube, pero parece que é moi cómoda. Fixadevos o acolchadiño tamén, vale? O acolchado que vai, e eu a verdade teño que decir que tamén estou moi cómoda. Así que, listo. Gracias, Elsa.